O goberno galego destinará 800.000 euros para que a mocidade obtenha o carné de coche, camión e autobús para mellorar a súa empregabilidade. Esta mañá o presidente da Xunta en funcións Alfonso Rueda visitou unhas clases prácticas nun autoescola de Ourense, nas que conversou con alumnado e mestres. O titular do Goberno Galego anunciou unha nova convocatoria de axudas destinadas nesta ocasión a apoiar a mocidade galega que non traballe a sufragar os custos do carné de conducir de coche, camión e autobús. Hoxe en día, ter carne de conducir é unha ferramenta fundamental para poder hacer un traballo. Igual que hai que ter coñecementos informáticos, coñecementos de idiomas moitísimo millor, hoxe en día, ter carne, ter mobilidade, eh, casi é fundamental para prácticamente todos os traballos, algo que se dá por suposto, pero eh, supón un esforzo económico para moitas familias, para moita xente moza, e por eso queremos axudar con 800.000 euros para que se poidan obter moitos carnés, ese é un instrumento, xa digo, para facilitarlle o traballo a xente moza. Xa que con esta liña de axudas buscase mellorar a empregabilidade da xente moza, esta subvención vai dirixida a mocidade de entre 8 e 30 anos que non estea traballando e poderá recibir entre 400 e 1.300 euros para sufragar parte do custo que supón a consecución destes carnés de conducir. A demanda de conductores profesionais, de choferes, é altísima. Eh, nos contaban profesionais das autoescolas que van preguntar ás autoescolas, pois moitas compañías que necesitan eh, chofres casi para captálos unha vez que aproben e, polo tanto, creo que tamén é unha maneira de axudar a xente moza a dar unha saída profesional. A cuarta convocatoria destas achecas públicas é hoxe no Diario Oficial de Galicia e poderán solicitarse dende mañá ata o 30 de setembro ou ata esgotarse o crédito.